Concienciar aos máis pequenos da importancia de facer exercicio e levar a cabo unha dieta saudable. Ese é o obxectivo do programa Saúde, Alimentación e Actividade Física. Unha iniciativa que foi posta en marcha hoxe neste centro da Xunqueira 1 e que está coordinada pola Sociedade Deportiva Teucro e polo Concello. Este proxecto surge a través de toda esta pandemia, de todos os alumnos estudiantes que están un pouco sin hacer actividad física y que por encima se incrementa una crisis también económica y que muchos tenemos dudas de qué es lo mejor para darle a nuestros hijos o hijas a la hora de tener una alimentación sana y poder suplir un poco entre la parte de actividad física con la alimentación y cómo podemos encajar esas piezas para que a la hora de la verdad eso no sea un problema. Este programa está destinado ao alumnado de terceiro e cuarto de primaria, pero o obxectivo é transmitir tamén estes hábitos saudables ás súas casas. Vamos a concienciar un pouquiño os rapaces de que deben comer, de que a alimentación é a máis saludable e, por outra parte, a importancia que ten facer actividade física e sobre todo, concienciar un pouquiño eles logo os seus pais de que deben facer as comidas mellor na casa, como organizar as merendas para que non vayan directamente ao súper e compren rapidamente o que hai ali. Ademais de que é unha forma de que agora se entreteñan, xa que nestes días temos que estar un poquinho máis na casa e non podemos quedar con outra xente, entón é unha maneira tamén de entreterse e ao mesmo tempo facer comida un pouco máis casera e máis sana. As charlas contarán coa participación de diferentes xogadores da Sociedade Deportiva Teucro. Nesta ocasión estiveron presentes Marco Jokic e Cau Herrera para explicarlles as súas rutinas de exercicio e de alimentación. Desde que uno ya se decide a practicar profesionalmente, sí que tiene que tener poner un poco más de atención en la comida y en lo que ingiere, pero en general yo creo que es una cuestión de cada persona, ¿no? Que da igual si practicas deporte profesionalmente o no, es algo importante cuidar la alimentación y cuidar el cuerpo sobre todo. En total, a Sociedade Deportiva Teucro impartirá estas charlas nunha decena de colexios da cidade de Lérez. En todos eles entregarás unha bolsa cun kit de merenda saudable e un folleto informativo para as familias sobre alimentación e actividade deportiva.